Hola, sí, sí. Bueno, hoxe estamos de celebración, Emma. Un foro dedicado aos coidados. É dicir, a nós, as mulleres, as coidadoras por excelencia. Sí, sí. Ademais, penso que hoxe, máis que nunca, é un día perfecto para celebrar que vivimos nunha sociedade na que reina a igualdade. E iso merece un gran aplauso, verdade? Por suposto que sí, é un aplauso. Ei, non aplaudades, que era broma. A ver, Emma, pode ser que nós non sexamos objetivas e quizáis que sexamos un tanto radicais. Ai, sí, sí, radicais, feminazis, como nos chaman moitas veces. E senón fríxidas, busconas, histéricas, 4 letras. Vale, imos facelo ben. Primeiro, imos explicarlle ao público que vimos facer aquí. E pedirles que nos acompañen nesta pequena viaxe. Pois ben, Nora e máis eu reivindicamos unha deuda. Unha deuda que a historia da humanidade ten con nós, as mulleres. É evidente que as mulleres xogaron un rol fundamental ao longo da historia, mais tamén sabemos que nunca lle recoñeceron. Sabemos que non todo o mundo comparte e que hai moita xente que se sinte ofendida pola loita feminista. Si, os ofendiditos, as ofendiditas. Emma, é que é verdade. A ver, nós levamos apartadas séculos e séculos, só aptas para os coidados. Cuidamos da casa, cuidamos dos rapaces, da economía, do campo e mesmo dos homes. A ver, en que quedamos? Baixelle 4, por favor. A ver, é que ninguén se pode ofender. É un feito demostrable. Coidamos dos homes para acabar tendo cuidado con eles. Chegados a este punto, Emma adiantouse un poquinho. Ai, sí, perdoa, é que estou un pouco histérica. Pois iso, que imos pedir ao público un pequeno esforzo. Un esforzo que está á altura desta Olimpiada da Filosofía. O que vos pedimos parece fácil, pero non sei, imos alá. Precisamos que fagades unha epogé. Tranquilos, non tan complicada como a de Husserl. Nós somos un pouquiño máis humildes. Nós únicamente pedimos que deixedes de lado os prexuizos e que non botedes man deses argumentos pataconeiros. Cales son estes? Pois, primeiro, a utilización do eu, é dicir, o solipsismo. Por exemplo, cando dicimos, pois eu non fago eso, pois o meu mozo trátame ben, pois na miña casa hai igualdade, pois o meu pai fai a comida os domingos. Claro, porque o resto da semana non come. En fin. Segunda argumentación inválida. Botar man de generalidades tipo non todos os homes son así. Non, claro que non. Acaso temos que aplaudir aos que non violan ou aos que non maltratan? Non. Non todos os homes, pero sempre acaba sendo un home. Terceira e última cagada. As mulleres tamén son machistas, incluso máis machistas que os homes. Home, normal, non. As mulleres integrámonos na sociedade, formámonos culturalmente. Como dicía Simone de Beauvoir, non se nace muller, chégase a selo. E ademais, mirade que perverso. As mulleres somos as que sufrimos o machismo. As vítimas, e aínda por enriba, somos as culpables destes actos machistas. Exemplo recente, a Manada. Dani Alves, Jenny Hermoso. Errejón, en fin, denuncias falsas. Imaginades ir a denunciar que vos roubaron a carteira e que vos boten a culpa a vos? Sí, todo moi coherente. En fin, recapitulamos. Non vale generalizar, culpar ni personalizar. Entón, imos alá con esa dúda histórica do que falábamos. Como non temos moito tempo, limitaremos a nosa análise a Occidente. Os mitos. Poñemos un exemplo. Zeus. El estaba casado con Hera. Pero, en fin, a fidelidade non era o seu. El liábase con quen el quería, mas non con quen consentía. Era un adelantado a súa época, As mulleres que rechazaban eran obrigados a acostarse con el e ademais eran castigadas. Veña outro exemplo. Herodes matou a toda a súa familia
e alegou que a culpa era da súa muller, que o mirara mal, disque. Empezamos ben, En fin. Pero se pensamos, por exemplo, nas Sagradas Escrituras, todavía é peor. Deus é un home. A muller sae da costela de Adán. E Eva é a primeira en coller o froito prohibido. Polo tanto, é a única culpable do pecado original e de que a humanidade non poida vivir no Edén. Muller tiña que ser. Moi perdido, perdón. Pero non estaba todo perdido. Xa que no século VII a.C. empeza a filosofía, empeza o pensamento racional. Ai, que ben, estamos salvadas. Non. A muller é un varón mutilado, Aristóteles. Unha muller nunca alcanzará o coñecemento superior, Platón. Aborrezco a muller sabia, Eurípedes. É orde natural entre os humanos que a muller se someta ao home, que a razón máis débil se someta máis forte, San Agustín. Ás nenas non lles gusta aprender a ler nin a escribir, pero sempre están dispostas a aprender a coser, Rousseau. En fin, e se sigéramos así estaríamos ata hoxe. A ver, que son datos contrastables, pero aínda así parece que intentamos convencervos de algo. Imos facer unha cousa. Imos demostrar este borrado da muller ao longo da historia doutro xeito. Para iso, precisamos da vosa colaboración. Imos facer un xogo. Tedes que responder a estas preguntas. Vale. Cantos compositores de música coñecedes? Por exemplo, Mozart. Beethoven. Vivaldi. Bach. E cantas compositoras de música? Mónica. Música clásica. A poder ser. En fin, que está claro que ás mulleres non lles gusta a música. Seguimos. Cantos pintores coñecedes? Por exemplo, Picasso. Da Vinci. Dalí. Goya. Vale, ahora cantas pintoras coñecedes? Aparte da famosa Frida Kahlo. Claramente as mulleres non lles gusta a pintura. En fin, e cantos científicos coñecedes? Por exemplo, Newton. Einstein. Galileo. E científicas que non sexa Marie Curie? Claramente, ás mulleres tampouco lles gusta a ciencia. Seguimos. Cantos presidentes de goberno coñecedes? Rajoy. E presidentas? Bachelet. Bueno, aínda sai algunha. Claramente ás mulleres non lles gusta a política. Nora, e non será que somos apáticas? Que non nos gusta facer nada? Que nos autoborramos? Pode ser. Vos que pensades? Que non nos gusta nada? Música, filosofía, fútbol, xedrez, pilotar avións... Nada nos apetece. Estaremos deprimidas. Ou levaremos séculos deprimidas. Ah, sí, pois tamén. Pero agora as cousas son moi distintas. Temos máis dereitos, oportunidades laborais, temos acceso ás universidades. As cousas cambiaron moito. É certo, cambiaron moito e ninguén di o contrario. De feito, hai uns datos que proban que vivimos nun momento de igualdade. Imos a eles. A maioría das mulleres traballan nos sectores peor retribuídos. Coidados, emprego doméstico ou servizos sociais. El País, 1 de febreiro de 2025. As mulleres gañan entre un 20 e un 23% menos que os homes. Informe da ONU, 2025. Menos do 3% das mulleres son CEO pese ter os mellores resultados nas universidades. Uso, 2024. Só o 10% dos restaurantes con estrela Michelin teñen a unha muller como cociñeira. É dicir, o 90% dos cociñeiros son homes. Mentres que as que cociñan na casa son un 90% as mulleres. Real Televisión Española, 2022. Nunha de cada 3 mulleres da Unión Europea foi vítima de violencia no fogar, no traballo ou en público. Axencia Estadística Europea, 2024. Pois iso, dadelle unha voltiña. Viva as mulleres! Viva a filosofía!